gustaría saber un pouco a túa relación co galego xa desde pequeno, que idioma foches criado, se que galego en castelán, esa un pouco a relación máis na adolescencia, iso. Si, bueno, meu pai sempre foi galego falante. Miña nai, non, a súa nai é de Castela, e bueno, ainda que fala galego tamén sabe falalo, e sobre todo co tempo creo que fomos pegando de tal maneira. Tamén fui taberneira moito tempo, entonces, bueno, tamén o fala sin problema. A min, ao principio educaronme miña nai, bueno, igual que a miña avoa educou a ela en castelán, pois ela fixo o mismo conmigo, non? Eu rapidamente na escola dime conta de que me sentía unha especie de bicho raro, non? Chegaba yo e dicía, pero que pasa, por que eu falo desta maneira? O 90% dos meus compañeros falan desta outra. Entón foi unha reflexión que fixen moi noviño, non sei, con 7 ou 8 anos, e a partir de aí un día cambiei, sin saber nada de nada, nunca lera nada alrededor da lingua, nada, simplemente porque me sentía raro no medio dos meus compañeros, e dixen, pero que pasa? Entonces collín e empecé a cambiar, e despois tamén pois na casa, todo, de repente, en todos lados empecé a utilizar o galego e hasta hoxe, sí, así foi. E nada, agora falo con total, agora e desde, xa vos digo, desde rapaz, con total naturalidade cos meus pais na casa e tal, e eles falan comigo. Miña nai, xa che digo, salelle bastante o castelán e tal, pero tamén castrapea bastante, e así, sin problema ningún. Supoño que eles tampouco farían ninguna mala intención, ao contrario, pensarían que era normal, non? Que os nenos se educan en castelán. Moitos pais siguen pensando eso, que eso é o que se debe facer, porque é o normal, ainda que o galego é un rollo coloquial para os adultos e tal, pero que os nenos, claro, teñen que falar unha lingua que lles sirva o día de mañá, non? Entón existe esa visión, non? Entón non os culpo, non? Pero bueno, si foi. Vale, tamén un pouco, por que en galego? Por que cantar en galego e, por exemplo, non en castelán, que diría bastante máis serios? É unha pregunta que nos fan millóns de veces, non sempre nos la fan, porque é absolutamente normal, o sea, vivimos nesta parte do mundo e a mellor maneira que temos de comunicarnos co mundo e de comunicarnos cara dentro, cara a nós mesmos, de expresar o que queremos decir, non o podemos expresar igual en outras linguas, e no que estaría tamén moi ben, facer algún tema de rap en suajili, en inglés ou en chino mandarín, estaría moi guai, e por que non? De feito, tamén un rollo que me interesa, non? Poder experimentar tamén outras linguas e tal, pero a rasgos xerais do que é a miña música non a entendería sin en galego, non? Porque é a mellor forma que teño para comunicarme, non? Para expresarme co mundo. O rap é unha forma de expresión oral, entón ten que ser así en galego, que é a miña lingua, a nosa lingua. Eu teño unha pregunta, sí. Por que pensas que, porque desde o meu punto de vista, a música galega non chega a nós, a música moderna galega non chega? Por que pensas que a música galega non se difunde como se debe? Bueno, eu penso que aí temos que facer un traballo moi forte, non? É certo que non hai apoios institucionais, non? E moitas veces os apoios que son non sirven, se gastan un mogollón de cartos en cosas bastante absurdas e que non chegan a xente, non é ninguén, non? Penso que temos que construir autonomía, o sea, temos que procurar ser o máis autónomos posibles, construir as nosas propias institucións, ou seja, que non sexan as institucións que estén mandadas desde arriba, desde os poderes económicos ou desde a clase política que decide desde arriba,
concepto de non sei que institución, pero que realmente igual van 4 persoas ali, te parece un coñazo e tal. A teoría debe estar sempre apegada á práctica, non ten sentido. A teoría é moi necesaria, fundamental que nos armemos teóricamente, pero a teoría non sirve de nada se non vai apegada a prácticas, non se convirte tamén en un rollo elitista. Pois si me desviei moito da pregunta, pero eso, que penso que debemos buscar as súas fórmulas, nós, a xente do pobo, a xente humilde, sinxela, debemos buscar as fórmulas para poder chegar a xente, non? E a lingua non é máis que unha peza dentro de un gran rompecabezas. Non nos podemos esquecer. O sea, a lingua vai apegada a moitas outras cuestións, que é o sistema. O sistema no que vivimos non nos vale, porque o sistema capitalista é o sistema dos mercados e que resalta os valores que non son humanos. Nos temos que construir un sistema que sea realmente humano, que sea realmente que teñamos valores humano do humano, ¿no? Entonces temos que camiñar cara a eso e construir novas formas, o sea, novas bellas formas, ¿no? Porque moitas xa levan aí moito tempo. E nada, ao final o rapeiro é como unha especie de pues como estos da Idade Media, ¿no? Que utilizaban tamén a poesía cantada, ¿no? Os trovadores, os xuglares, pois é o mismo, ¿no? Entonces o meu ámbito é o rap e son algúns outros, pero non sei, cada quen ten que desarrollar as súas propias ferramentas para poder chegar máis a xente, ¿no? E sobre todo non traizoarse un mesmo, nin a súa xente, nin a nosa historia. Hai moito autoodio nesta parte do mundo e iso é un problemón, non se atopa casi ninguna. Temos unha historia detrás de moita represión, entonces hai moito autoodio, a veces pensamos que non vale, non sirve, non é importante, e é tan importante como calquera outra cultura do mundo, tan valioso. Sí, bueno, para rematar, si nos querías cantar algo así, Rap en galego traemos, facemos, vemos a cultura que temos xa dende nenos pequenos. Como é? Sí, isto vai directamente para Pila de Cruces, Cruces.